e a dous amigos que se incorporan a esta primeira parte que imos a dedicar precisamente estacións ao fenómeno dos indignados, a saber que é exactamente esa real. Con nos está un colega, Marcos Pérez Pena. Que tal, Marcos? E Carlos Ruiz Miguel, que se estivo connosco no Teos. Carlos, para empezar, que exactamente para a democracia real hai alguna diferencia entre esta democracia real que se reivindica e a democracia clásica na que vivimos? Bueno, claro, cando se fala de democracia, a orixe da palabra é o poder do povo. Isto o que significa? O problema clásico era que o povo non podía exercer directamente o poder nunha sociedade moita extensión territorial, moita poboación. Iso fixo que se desenvolvese a democracia representativa para facer operativo, para tratar de compatibilizar a eficacia política a idea de que o poder está no povo. Claro, a democracia representativa, é dicir, a idea de elixir representantes para que fagan o papel, as funcións que teóricamente debían corresponder ao povo, é unha técnica que coñeceu diferentes versións. E aquí é onde aparece a primeira idea que hai que salientar. É que non todas as democracias representativas son iguais. Unhas, por dicirlo así, son máis democráticas que outras ou respectan máis o que a verdadeira vontade popular que outras, a través de diferentes instrumentos correctores que se empregan, como por exemplo o referéndum, instrumento clásico, non só o referéndum, hai outros instrumentos que establecen correccións frente ás posibles desviacións que poida ter a democracia representativa. Entón, cando se fala de democracia, repito, aquí o que se está a decir é como conseguir que a vontade do povo sexa o máis respectada posible. Marcos, breve, despois teremos ocasión de adiantar máis nestos conceptos. Por que crees que o movimento no que ti participas cuestiona a representatividade dos actuais diputados, concelleiros, gobernantes? Sí, cuestionase porque creo que se pode cuestionar. Eso de feito forma parte da propia democracia. Non se pide ni sequera outro tipo de democracia. De feito, o obxectivo real aplicado a democracia neste aspecto creo que se refire sobre todo a unha reivindicación da recuperación do ideal democrático, incluso do ideal democrático presente na Constitución e en outras leis. Pídese máis democracia e que eses mecanismos de representación, que evidentemente teñen que funcionar, a democracia directa tamén de forma ideal nunha sociedade evolucionada como a española é imposible, pídese mecanismos de democracia directa máis perfectos, en os que a poboación teña máis voz e máis capacidade de decisión. Ata agora, eso é o eslogan, digamos. Hai moitas propostas distintas para que iso se faga así, e sobre todo eu quero facer hincapié na voz, é dicir, na reivindicación dunha sociedade que teña capacidade de intervención, unha sociedade máis madura, unha sociedade que consiga organizarse a sí mesma. É dicir, a todo momento, dentro da transición, simplemente houbo no pacto da transición, nese pacto consensual, a sociedade entregou estas funcións políticas, había un contrato, e a sociedade percibe que ese contrato se rompeu. É dicir, que os representantes políticos incumpriron a súa parte do pacto e agora reclama unha parte desa función política que antes entregara. Reclama a voz que... Marcos, temos un vídeo que eu creo que nos pode axudar a centrar o debate posterior. Que hay que cambiar las cosas y que no la están cambiando los que hemos elegido, los que ha elegido la gente. Estamos aquí protestando contra o pacto do euro que ven agora de Europa, que trae un montón de medidas que son contra a clase traballadora, como a posibilidade de congelar as pensións, unha baixada de soldos bastante importante,
a facilitación do despido, un montón de medidas que son contra traballadores. Contra o Pacto do Euro e contra as políticas financeiras que se están levando a cabo na Unión Europea, convírtenos en escravos dos bancos, das grandes multinacionais, e o goberno non atende os intereses da cidadanía. Porque había unha situación que a xente xa non podía máis, e agora de que a xente pode dicir o que pensa, que saia a calle, e digo que teña que dicir. Sí, Xaime, por que crees ti que se está protestando contra o sistema en xeral e non contra un goberno en particular? Pois eu creo que hai unha desorientación con carácter xeral, ou unha desorientación, digamos, interesada en desviar do que sería o motivo principal, porque dá a sensación de que aquí o que estamos a falar está generalizado cando se di contra o euro, o pacto contra o euro. Eu non sei se... a min gustaríame, personalmente, pois ter o problema desa falta de democracia, do problema do euro que está empobrecendo, pois, por exemplo, en Alemania, en Francia, o sea, nos 15 en xeral, menos uns cuantos. Pero eu non escoito decir da política errática de un goberno que nos levou á situación que temos na actualidade, porque dá a sensación de que isto é un problema orixinado por todos os políticos. Parece que aquí, goberne quen goberne, faga o que faga, a situación que estamos vivindo na actualidade é a mesma situación que había, por exemplo, en España hai 8 anos. E iso é falso. Estáse manipulando a realidade. Eso por adiantado. Estáse manipulando a realidade. Outra cuestión é que, lóxicamente, moitos dos postulados que se defenden aí os levamos defendendo moitos cidadáns, os que participamos activamente durante anos na vida política e os que, sin participar, están o dicindo todos os días, e que seguramente tenían que orellar moito máis os políticos actuais, especialmente os que exercen o poder, para poder facer as modificacións pertinentes buscando consenso, para facer modificacións, pero modificacións que melloren a situación actual, non rachar. Por eso é moi importante clarificar o que é a democracia real, porque dá a sensación de que nós non vivimos nun Estado de Dereito. Eu quero dicir aquí que me sinto, como cidadán, moi orgulloso de estar nun Estado de Dereito integrado na Unión Europea, co euro, e cos países máis desenvolvidos do mundo. O mellor outros añoran outros sistemas, outros paraísos políticos, donde non é xa a democracia real, onde había un sistema que non tiña nada que ver con ningún sistema de Estado de Dereito nin democrático. Consecuentemente, é conveniente matizar moitas cousas. Eu escoitaba... Sí, despois é que teño aquí unha frase moi fermosa, digo moi fermosa para criticala, que escoitei onte a un dos representantes, que supoño que foi elexido democráticamente para poder falar ante os medios, que decía: los que nos representan non nos representan. Oiga, mire unha cousa. Fai poucos días tivemos unhas eleccións. A pesar dos agoreiros, das críticas, do que se falou, da problemática que está vivindo profundísima este país, quero recordar que houve unha participación altísima en contra da opinión ou do que pretendían algúns dos cidadáns neste país, o cal demostra a madurez democrática que temos a maioría dos españoles. Eu non sei, debemos falar de... É que eu non sei de que movimento estás falando, Xaime, de verdade. Eu non vexo eso, eu non vexo que vai contra ninguén. Non creo que vai nin contra os políticos, nin contra as institucións, nin contra o euro, nin... Non, eu o que vexo é un grupo de xente que está recuperando algo que, por certo, neste país se teña perdido bastante, que é que a democracia non é só decisión, tamén é deliberación, é discusión, é debate, e o que piden é un pouco de regeneración democrática. Eu penso que aí todos os partidos teñen a súa cuota parte de responsabilidade, piden que se plantexen outro tipo de políticas e teñen o mérito, eso creo que non sei, e teñen unha paciencia infinita, porque eu coñezo poucos movimentos sociais que teñan soportados tantos insultos e tanta falta de respeto, non me refiro a ti, obviamente, o que acabo de decir agora, sino por parte de moitos medios de comunicación, desde o primeiro día. Cando empezamos, primeiro era un puñado de perroflautas, despois resulta que estaban manipulados polo PP, para jorobar ao PSOE. Despois resulta que non, que estaban manipulados por Rubalcaba para fastidiar ao PP. E agora resulta que eran, a semana pasada, toda unha panda de radicales antisistema, que o único que sabían facer era pintar con laca aos diputados. Bueno, foron aguantando pacientemente e siguen saindo á rúa, porque a mí o que me interesa non é o que piden. Porque eu entendo que é un movimento que non son, o seu papel non é dar respostas. Todo o mundo se gira hacia o movimento nacional e dice, pero que pedides? Que solucións propodes? É que
non é o seu traballo. Eles saíron á rúa a facer preguntas. E saliron moita xente este domingo porque todas as preguntas que fixeron e que levan facendo, insisto, con unha paciencia infinita, que eu, por exemplo, non teria, durante un mes, siguen sin contestar. Por parte dos responsables políticos, por parte dos medios de comunicación, que tamén fomos interpelados, e eu me imagino que a cada convocatoria que fan, a xente seguirá saindo, porque, con independencia da posición que teñamos cada un, o que revela este movimento é algo moi sencillo, que hai moita xente descontenta ca política que se fai e cas políticas que produce esa política. Ca situación que estamos vivindo. Ca situación que estamos vivindo. Ese é o grandes... Aí é onde se está desviando a realidade. Mira, eu creo que entrar nun debate ping-pong, de quen é máis... Mira, a economía. Podemos imputar máis responsabilidade a este goberno. Que partido leva máis imputado nas súas listas? Por exemplo, na reclamación da regeneración democrática. É que ese debate non nos leva a ningún lado. A mí o que me interesa do debate é que piden dúas cosas moi claras. E iso que hai que contestar. Regeneración democrática e outra política económica. Simplemente, estou de acordo con Antón que, efectivamente, para mí o máis interesante de todo isto é o proceso de revitalización da sociedade civil, que é algo que se botaba moito de menos neste país, unha forza que de transición se fora perdendo, dende a nivel veciñal, dende a nivel de asociacións de todo tipo, é unha reivindicación de querer intervir máis na política. É dicir, o que está producindo unha repolitización da sociedade e unha resocialización da política e das institucións, que se deixa ver, por exemplo, a protesta concreta de onte contra o Pacto do Euro. Que é o Pacto do Euro? Pois é un marco legal que se vai ratificar dentro dunha semana, prácticamente sen que a sociedade intervise no debate, sen que estea informado, e que, así de todo, vai marcar as políticas económicas deste país nos próximos 10 anos. A xente o que reclama é ter voz neses debates, e que ese tipo de decisións que son fundamentais para o desenvolvemento e o funcionamento da economía e da nosa vida diaria non se tomen en instancias moi afastadas, case sin información, e que se é innegable que os congresos, os parlamentos son totalmente democráticos, moitas das institucións que toman decisións moi importantes non o son tanto. É dicir, o ideal democrático nesas institucións moi importantes sí que está devaluado. Eu creo que aquí hai bastante confusión, e en parte pois tamén é lógico, porque é un movimento que está casi comezando, leva pouco máis dun mes, e entonces, bueno, escoitando a Marcos e escoitando a outros non dirixentes, pero portavoces, porque se definen ou autodefinen como portavoces, din cousas completamente distintas. Hai algúns que din non nos representas. Non nos representas, que significa? Que non creen no sistema político actual, nin económico. Si non crees... podo dicir, eu creo no sistema. Non nos representas, se non te representan os políticos, non crees en todo o sistema. Un tipo de político non me representa. Perdón, Antón, a ver se podo terminar. Se non nos representan, que o din moitos, e é unha das frases que máis se escoita, entonces todo o sistema para eles non vale. A ver, temos aquí a Marcos. Para ti, Marcos, un diputado te representa ou non te representa? A Marcos escoito outras cousas. Por eso digo que hai moita confusión. A xente séntese parte do sistema. De feito, outra das grandes frases deste movimento foi que o sistema expulsounos. É dicir, nós que defendíamos e defendemos que o funcionamento deste sistema, a democracia que sexa real e realmente participativa, expulsounos porque foinos deixando sen voz. A sociedade, digamos... Pero ti podes votar. Claro, por suposto que podo votar. É obvio que vivimos dunha democracia, pero unha democracia perfectible, unha democracia que ten mecanismos mellorables de participación da sociedade, directamente, formalmente, pero tamén a través dos medios de comunicación, que é outro dos elementos que está poñendo en cuestión este movimento. Quer dicir, este movimento é un síntoma de que nesta sociedade hai unha crise de representación e de credibilidade das grandes institucións que o estruturaron nos últimos 20 ou 30 anos, tanto a nivel político, sindical, mediático. Sí, na miña opinión, eu creo que este movimento, e eu fago obviamente unha interpretación porque non formo parte del, este movimento non pretende tanto sustituir o sistema democrático existente como milloralo. Non plantexa un sistema alternativo, digamos, elaborado, sino pretende milloralo. E por que pretende milloralo? Porque eu creo que neste sistema hai, por unha parte, unhas eivas no seu funcionamento democrático, como se dixe aquí, é manifestamente mellorável en diversos aspectos,
máis consulta á poboación entre elección e elección, digamos, plantexarse cambios no sistema, na lei electoral, plantexarse mesmo cuestións como a limitación de mandatos ou a non presencia de imputados nas listas electorais. E hai un segundo factor que ten contribuído, na miña opinión, a eso que sae nos inquéritos do CIS de que, digamos, a chamada clase política é a terceira menos prestixiada, o terceiro problema, e é no feito de que esta gravísima crise económica ten colocado enriba da mesa un problema que ata agora non se manifestaba con esta, digamos, contundencia. Saber que os representantes eleitos en eleccións, os representantes políticos, os gobernantes, non actúan con suficiente autonomía. Por así decirlo, teñen que facer o que se dictan os mercados ou dicta a Comisión Europea, o Banco Central Europeo, o FMI. Isto plantexa nun momento onde hai moita xente que o está pasando moi mal no desemprego, na súa situación de condicións de vida, isto plantexa, digamos, unha interpelación desos sectores da sociedade, destes que se están manifestando, sobre todo xóvenes, pero non tan xóvenes, pero sobre todo xóvenes, unha interpelación ao resto da sociedade e tamén os partidos políticos. Digo resto porque efectivamente hai poucas semanas hai unha maioría da poboación que votou. En algúns sitios votou a xente a listas onde iban imputados ou votou a partidos que, digamos, non se plantexaban ningún cambio no seu programa electoral respecto da maior democracia no seu funcionamento. Bueno, eu creo que esta interpelación deste sector que se está movendo tamén é a ese sector da sociedade, porque, curiosamente, os inquéritos din a maioría da sociedade ve con simpatía ese movimento, pero logo ten un comportamento dual, logo vota a partidos que non fan exactamente o mismo que esos din. En fin, vou dicir unha brincadeira. Que unha muller como Rosalía Mera teña manifestado que ve con simpatía este movimento revela que estamos ante un movimento singular, sin dúbida, porque, como é sabido, esta muller é a muller máis rica de Galicia e, sin embargo, ve con simpatía. Algo debe ter este movimento para que isto suceda. Sí, bueno, eu só quería facer dúas precisións a Losada e a Pita, non? Losada di que o traballo do 15M non é facer propostas. Bueno, eu li en internet o manifesto Democracia Real xa que contén propostas. Non, que contén propostas. É dicir, que eles non están só criticando, están facendo propostas que tamén son criticables. A Democracia Real xa non é 15M. Non é equiparable. O 15M é un movimento moitísimo máis amplio que a Democracia Real. A Democracia Real é un dos actores que hai dentro dese movimento. Bien, nos entendemos todos. Non. O 15M é unha cosa, a Democracia Real é outra cosa. E cal é a diferencia? Pois que hai outros movimentos, hai outra sensibilidade. Cales son os outros movimentos? Non les votes, por exemplo, está tamén o movimento 15M. Hai moitísimos grupos. Moitísimos. En todo caso, o que é certo é que eu, na Praza do Obradoiro, he visto propostas. Aí he visto propostas, por tanto, non é verdade dicir que só critican, eles fan propostas, e moitas das súas propostas, da miña opinión tamén, e moitas outras creo que son disparatadas. Entón, eles tamén son criticables. Nese sentido, non só critican, fan propostas. Non dixen que non fixeran propostas. Que non é o seu traballo. Bueno, pois eles fixeron propostas. Eu penso que está ben que fagan propostas tamén. E penso que tamén é o seu papel que fagan propostas. Como un argumento a unha das críticas que se lle fai moitas veces, que para vosotros que queredes, e o único que digo é que eles non teñen por que querer nada. Eles salen a rúa a expresar un malestar. E son os actores que teñen a responsabilidade de gobernar os que teñen que contestar. Teñen que decir o que propoñen. Eu estou disposto a discutir as súas propostas. É dicir, eu quero discutir as propostas. É dicir, eu non teño medo a discutir as propostas, unas delas, repito, pareceme ben, outras non. Espera, Carlos que non rematou. Outra cosa era o que decía Pita, de que estaba criticando esta afirmación de que non nos representan. Eu comprendo esa afirmación. Hai que distinguir a cuestión legal. Evidentemente, todos os representantes elixidos son representantes legales. Pero todos esos representantes legais é comprensible que en moitos casos non sexan aceptados por parte da poboación. Eu vou poñer un exemplo que alguén do Partido Popular pode entendelo perfectamente. Cando nunas eleccións municipais o candidato máis votado non é o alcalde, eu penso que os votantes do partido, do candidato máis votado, poden sentir que o alcalde non lles representa.
Entón, imos falar con precisión. Por eso levamos moitos anos... Pero entón, imos falar con precisión porque algunhas... É dicir, que hai que buscar... Pero cuidado, pero eso non quer dicir... O non nos representan non é que haxa un alcalde que minoritariamente que non foi votado e xa elexido alcalde, non. Esa frase completa ten un significado moito máis amplo. Non estou de acordo con esa interpretación en absoluto. Outra cuestión, eu estou totalmente de acordo con eso e con outras moitísimas propostas, comparto moitísimas das propostas. O que non comparto é o que latexa en algún dos mensaxes que van en contra do sistema. Que van en contra do sistema indiscutiblemente, e aquí que levamos 32 anos, 33, de democracia, lóxicamente que hai que perfeccionar. Lévase pedindo. Pode facelo exactamente igual este movimento. Moitas forzas políticas. Lévano pedindo moitos cidadáns. Lévano pedindo moitos colectivos. Por exemplo, modificación da lei electoral. Faltaría máis. É que hai que modificar a Constitución e reformar a lei electoral. Limitar os mandatos. Que exercicio de saneamento, por exemplo, nos casos de corrupción. Canto liberaríamos se se limitaran os mandatos como fan as democracias con maior experiencia, incluso antigua sendo dun país novo, como por exemplo que é un exemplo, non en todo, pero por exemplo nese aspecto, como é a Constitución norteamericana que limita a 2 mandatos. Non que poida haber pactos puntuais de determinadas cuestións. Non, por lei, modificación. Limita os mandatos do presidente. A reforma... Non pode ser senador en Estados Unidos toda a vida. Perdón, eso é outra cuestión. Estou falando do poder executivo, pero do poder executivo. Non sei se Carlos rematou. No, pero, a ver, esa frase de non nos representan funciona como eslogan, igual que outros moitos eslogans no movimento, porque o movimento tamén aprendeu moito da cultura mediática que se move efectivamente por ideas forza. Eso funciona máis como símbolo que por outra cousa. E o símbolo é moi importante, porque, efectivamente, de moitos partidos, e moitos dos partidos que a un nivel se molestaron máis por este movimento ou que o acusaron ou que non o entenderon. Por exemplo, partidos de esquerda, partidos que reivindican que eles, a nivel de programa, están facendo unhas reivindicacións dende hai anos moi parecidas ás do movimento. Porque o movimento, efectivamente, pide unha democracia máis participativa. E outro gran punto do movimento é unha defensa radical, pero no sentido máis clásico da palabra, do estado do benestar, e da sociedade do benestar. É dicir, dos servizos públicos, da educación, da sanidade, a loita contra os desahucios. Ben, os partidos de esquerda reclamanlle, pero nós xa levamos a cabo ese programa, nós levamos anos defendendo iso no Parlamento, pero non se enteran de que non é tanto unha cuestión programática como de actitude, é dicir, de representación. É dicir, os partidos políticos cambiaron moito, a sociedade cambiou moito, a sociedade está moito máis fragmentada e os partidos políticos xa non son ese elemento vertical que estruturaba a sociedade dentro das institucións, que representaba, formaba, informaba e partía dunha clase social ou dun grupo determinado. É dicir, a sociedade está composta por fragmentos moito máis separados que, de feito, este movimento une por primeira vez. É dicir, este movimento racha os tabiques e une a toda a xente nun espazo común. Por eso tamén é moi importante o simbolismo da praza, de atoparse nun espazo público rompendo esas barreiras privadas. A ver, Luís. Sí, unha das cuestións das que se protesta é do Pacto do Euro, do Pacto do Euro. A min, desde o meu punto de vista, claro, parece unha certa incoherencia que se proteste. Sabemos que é polos efectos do Pacto do Euro, porque por salvar o euro eu creo que é algo positivo. Xa sei que a determinada... porque sería tamén cuestionar todo o que é a unión monetaria en Europa, que estuvemos sempre loitando por eso. Xa sei que é outra cuestión, que é os recortes que veñen adheridos ou que son consecuencia dese pacto, pero eso solo se dá en España, e de feito este movimento solo se dá en España. É un movimento, eu non iba a chamar nacional, chamase... pero é nacional de España,
Non, é un movimento solo de España. Comeza a haber expresións fora. Creo que en Grecia tamén está a cosa agitada. En Grecia xa empezaron antes con outras cuestións bastante máis graves. Pero que o movimento este é exclusivamente español. Pero por qué? Polo que dicía unha das chavalas, porque xa non aguantábamos máis. Eu creo que esta é a situación, porque xa non aguantábamos máis. E con uns niveis de paro. En algún momento, por decantación, isto pasa a outro estado. E, bueno, e de feito, en París houve, creo que tamén antonte manifestacións, según as crónicas eran 400 persoas, despois se xuntaron 200 cando era ilegal e a policía levou detidos 120 e tantos, porque estaban ilegais. Cousa que aquí non se fai. Se recordas, o verano pasado en Inglaterra tamén houve moito ambiente. Pero este é distinto, e en Portugal, este é completamente distinto. E o que decíamos antes, eu creo que ten unhas propostas, polo menos na Asamblea de Madrid, na reunión de Madrid o outro día, fixeron dúas concretas, un referéndum e a outra era... Folga xeral. Unha folga xeral e además con data, me parece que xa marcada, con data, pois estos son cuestións ben concretas e ben propostas que a folga xeral fíxose polos sindicatos polos mesmos motivos, digamos, hai pouco tempo, foi un fracaso. E entón, bueno, eu creo que sí que teñen esta finalidade. E volvo a falar da confusión, porque é certo que cada un ou cada grupo non sabemos moi ben. Eu creo que é o mismo Democracia Real, já polo menos entendemos só o que decía antes Carlos, que é o movimento 15M e que os demais son todos moi parecidos, ainda que teñen algunha, pero como tampouco hai un portavoz único, entonces é moi complicado sacar un máis das 20.000 persoas que onde saímos a e probablemente ti sexas portavoz de ti mesmo pouco vai. De todas maneiras, eu creo que en Europa... Falemos tamén, Suso, do futuro, do movimento deste tipo. Si, vou falar do futuro, porque precisamente no pasado en Europa, digamos, ten habido algúns movimentos non exactamente iguais a este, porque casi ningún destes movimentos é igual a outro, pero ten habido movimentos vinculados a determinados malestares, a mellor donde puñan máis de manifesto, por exemplo, a cuestión ecolóxica, máis da que se pon aquí, e estou pensando no caso de Alemania, que deu lugar no seu momento ao nacemento do Partido Verde en Alemania, que tuvo unha importante presencia mesmo no goberno da República Federal. Sin embargo, entón isto plantexa unha interrogante para mí. Este movimento, chamado movimento 15M, para mí ten teóricamente dous horizontes. Un, digamos, constituirse nun partido político non convencional, digamos, que se presente ás eleccións e poda obter unha determinada representación, ou o outro horizonte posible é manterse como unha especie de conciencia crítica, digamos, efectivamente como un movimento máis ou menos articulado, verán como se articulan, que seña unha especie de grupo de presión, poñámoslo así, sobre o resto da sociedade e sobre os partidos políticos, singularmente en parte os da esquerda, que teóricamente veñen defendendo algúns dos seus postulados para conseguir justamente esa... Falamos dun Tea Party sui generis? Bueno, eu digo, porque eu creo que esas estou esquematizando, son os dous grandes sectores. Eu particularmente, se tuvera que darlle un consello, que non é o meu caso, eu desde logo daríalles o consello de que non se convertira en un partido político. Eu creo que sino que se mantiveran efectivamente como un grupo de conciencia crítica, de propostas aos partidos xa constituídos, a conxunto da sociedade, a distintas organizacións, efectivamente como un recordatorio de que esta democracia que temos é perceptível, de que esta situación económica non pode ser que casi o 50% dos xóvenes no Estado español esteñan no desemprego, por algo será que o mellor aquí hai máis impacto dun movimento desta natureza. Eu apostaría porque fose eso no futuro. Sí, Antón. Sí, é que eu entendo de outra maneira. Eu creo que estamos aplicando a un movimento do século XXI lentes esquemas do século XX. É dicir, que isto non... Son democracias reales. Non, é un grupo de xente que empezou xa se atopaban antes nesa ágora virtual que é Facebook e que era Twitter, que empezaron a intercambiar ideas e percepcións sobre as cousas que non lle gustaban do sistema e que decidiron facer algo. Decidiron convocar unha manifestación a que, por certo, nin os partidos, nin os medios convencionales lle prestaron atención ninguna. Os primeiros que se quedaron absolutamente sorprendidos polo éxito do 15M foron os partidos políticos e os medios de comunicación convencionales, que foron os primeiros que se quedaron sorprendidísimos aquel día co resultado, eles mesmos o recoñecen. Bueno, pero eu me lembro que antes do 22M todos os medios falaban do 15M. Falo do 15M, o día da manifestación.
que o éxito das manifestacións foi unha sorpresa para todo o mundo. Entón, eu, de verdade, creo que intentaba explicar antes, eu creo que o foco non está, xa non está neles, e eles mesmos tampouco queren. O foco, como consiguen influir? O foco está nos interpelados. No, é dicir, pero vamos a ver, Antón. Se saleu a rúa, por que se saleu ante a rúa? Por que se saleu? Antón, pero a cuestión é como conseguir que esas reivindicacións que son dun grupo de xente máis ou menos grande que sai á rúa, insisto, pois dunha maneira multitudinaria en moitas das manifestacións, como valoramos a súa representatividade social? Porque, claro, mentras eso non o valore o resto da sociedade, non sabemos a canta xente representa. Eso é algo que nos corresponde. Por exemplo, os medios de comunicación, que fomos interpelados, e xente que estamos nos medios de comunicación, algúns fomos interpelados directamente nas nosas contas de Twitter, nas nosos perfiles de Facebook e tal. Pois terás que valorar, en función do que che dicen, hasta que punto che parrás razonable ou non. Igual que os partidos políticos terán que valorar hasta que punto deben incorporar ou non as reivindicacións, as formas de facer política. O que é un error é plantexar este debate que a mí me parece absolutamente, non sei, do século XIX entre os votos e os manifestantes, non? Estamos que sacan a máquina de contar votos e estamos que sacan a máquina de contar manifestantes. E remato. Que temos 5 minutos. Pero que as dúas cosas son dúas caras deso que chamamos a política, deso que chamamos a democracia. Eu discrepo. Está ben que discrepes. Sí, está ben. Porque hai que poñerlo foco nos interpelados, pero se os interpelantes foran 4 gatos, non habería foco sobre os interpelados. Entón, a cuestión importante, a forza dos interpelantes, porque os interpelados hai moitas persoas que de xeito individual criticaban antes. Por que agora isto é un debate? Pola forza dos interpelantes. Entón, dicir que este é un movimento do siglo XXI porque empregase o Facebook, bueno, sí, empregase o Facebook, pero este é un movimento que é comparable. Non ten. Non ten, é a organización. Cal foi a organización da Revolución Francesa no ano de 89? Cal foi a... Vamos a entrar nese debate agora. Non, porque te dis que isto non ten organización. Aquelo tipo de organización? Tivo bastante máis organización que isto. Isto é un conxunto de organizacións e de xente traballando en rede. Eu non te voy a nada que decir. Non, que se aquello está organizado e isto non, pois nada, ya está. Eu vou a manter o que dixen antes, porque claro, para min é impepinable, non? Vamos a ver, por que se saiu onte, fai uns días, fai un mes, porque hai unhas persoas que manifestan con toda a razón, ademais, o seu malestar? Pois porque neste momento aquí temos 5 millóns de parados, porque quen máis se manifesta pasou sempre, lóxicamente, é a xente máis nova. E temos a taxa de paro de xente nova máis alta, non vou dicir xa de Europa, penso que do mundo dos países industrializados, aquí en España, como consecuencia da política errática do actual goberno. Si o que se está plantexando agora, cal era a situación que tiñamos no noso país hai 8 anos, é impensable que pudera producirse este tipo de movimento. Por que se produce? Lóxicamente, polo malestar xeral que existe. E tense que canalizar de algunha vía. Maniféstase, que é o que estou dicindo. Estou de acordo, ademais. Penso que se eu fora... Pois como estaría seguramente ao fronte de parte, polo menos, coparticipando, máis activamente. Pero, lóxicamente, eso hai que canalizarlo. Dun xeito ou de outro, hai que canalizarlo. Non se pode perder no espacio, no mar, no. Eso ten que ter unha canalización. Ahora, indiscutiblemente, propostas un montón, pero o que ten que haber é unha concienciación sobre todo da sociedade en xeral, pero moi especialmente, porque sempre falamos, é moi bonito decir, a sociedade con carácter, os responsables directos ou máis directos neste momento son uns. E o que non se pode estar escurrindo voltúns, estar generalizando e sembrándolle a todos, como decir, é que os políticos, oiga, mire unha cosa, os políticos son, como antes fomos, os representantes de todos os cidadáns. Mellor ou peor representados, pero son os representantes de todos. E se fora, repito, a situación de hai 7 ou 8 anos,
este movimento non se produciría. Por qué? Porque había un grado de Eso é unha satisfacción pregunta para que é rematar, totalmente Marcos. distinta. Por que se produce precisamente agora? Bueno, efectivamente, en unha situación económica, en unhas condicións de paro juvenil, por exemplo, e de paro Pero noutros eso campos de provoca un población, goberno determinado, non o sistema. eso provoca un goberno e o sistema. De feito, hai moita xente formando parte do movimento que é moi crítica co PSOE, hai moita xente que é moi crítica co sistema en xeral, e moita xente que é moito máis crítica co PP porque sabe que se goberna o PP, moitas das súas críticas, por exemplo, a destrucción do estado de benestar, que é o cerne prácticamente do movimento, vai empeorar. Por iso a loita contra o pacto do euro. Pero o estado de bienestar que estén máis parados, porque é a situación... É o PP quen fixo que haxa 5 millóns de parados. É que eso é unha contradicción total. Boa parte da crítica se dirixe ao PSOE porque se interpreta que fai a mesma política que fai o PP. No, pero iso tampouco é certo. O Gallardo. De todas maneiras, esa descalificación que se fai xenérica, indiscriminada dos políticos, bueno, sin dúbida, desde un punto de vista riguroso é unha simplificación, pero bueno, isto ten ocurrido en todos os movimentos sociais e tamén desde os partidos moitas veces vai unha simplificación a sensu contrario. Como isto vai seguir, pois teremos... Agardemos que siga, por lo menos eu espero que siga. Marcos, moitas grazas por axudarnos a entender mellor isto. Carlos, exactamente igual, se nos veremos noutra ocasión. Bueno, unha